De prenar as patacas? Batémolo os ovos. Cantos ovos empregas ti para facer as tortillas? Sobre cinco, os huevos, a xuxa, as patacas, a cantidad de patacas. E as túas tortillas normalmente, eso, con 4 ou 5 ovos, para canta xente dá? Pois depende do gordor, pero para 4 personas, para 5 personas, metémolo o huevo, batémolo. Cantas tortillas faz ti hoxe, José Antonio? Pois facemos unhas 12. Unha vez feitas as patacas, pasoas a un viambreiro como este. A ver. Empápalo ben. Botollo de ovo. Ben empapado ovo. Estes ovos son da casa? Sí, totalmente. De galiña da casa. Manuel, agora ven o momento máis importante. Sí. O momento de darlle a volta a tortilla. Así é. Pero aquí xa ole un pouquiño aquí un pouco queimado, ¿eh? No, é que a él gustalle ben feita. A él gustalle todo ben feita, entonces é por eso. Pero sí, este é o momento máis importante, porque como lle der mala volta, adiós tortilla. Xa non hai tortilla. Non te poñas nervioso, A ver, veña, de unha, a de dúas e a de tres. A ver, iepa. Cheiraba queimado, pero xa ves, no? Tedes boa man aquí en Laro ca tortilla, eh?